Arrincamos agora unha edición especial, 25 aniversario, unha cifra que nos posiciona como unha das citas máis longevas e estables do calendario feiral español. Te de felicitar, por suposto, os organizadores por este 25 aniversario. É difícil feiras deste calibre que poidan celebrar esas bodas de prata, eses 25 anos. Creo que é moi acaído este tipo de feiras, buscar a gastronomía, por tecer sinerxias, non? Por ser capaces de xerar esas sinerxias. Vamos a ver, en Xantar levamos participando desde o minuto un, como se suele decir, porque son 25 edicións e 25 participacións que levamos aquí neste evento. Realmente non sempre nos valeu e nos serviu estar aquí en Xantar pues, para promocionar a Festa do Pemento da Arnoia, por suposto, pero tamén sobre todo os nosos produtos. En estes momentos, a nivel de produtos de proximidade, pues, podemos decir que temos 4 produtos estrelas ali no concello, que son o viño, por suposto, o aceite, a mel e, por suposto, os pementos da Arnoia. En eso en lo que estamos aquí vimos, aparte, pues también tratar de dar un poco de difusión también turísticamente al concello. Tenemos un vídeo promocional que estamos exponiendo aquí y nada, una serie de folletos como siempre que traemos para que la gente se acerque a esta Arnoia y nos conozca. Pois un ano máis, o Concello Rivadavia está presente a través do seu destino Ribeiro Carballiño nesta feira que nos permite pois poñer en valor uns dos elementos máis importantes que temos no noso territorio, que son os produtos do noso sector primario, no caso do viño do Ribeiro e, como non, tamén o pulpo e as pulpeiras do Carballiño, non? Esa tradición secular de elaboración de pulpo. Ao final fan a maridaxe perfecta e unha maneira moi boa pois de trasladarlle a toda a xente a potencialidade do noso territorio, porque este viño, o pulpo cómese nun terreno concreto, nunha paisaxe, nun patrimonio e todo eso pois permítenos dar valor a todo o que temos no noso territorio. Por lo tanto, agardamos que un ano máis a feira Xantar sexa un éxito e que nos permita pois que os visitantes de Xantar coñezan tamén as potencialidades do seu destino Ribeiro Carballiño. Como sempre, por tradición, pois o pulpo, que decir, non? Verdadeiramente xa vistes cando se fixa a presentación, pois a xente é un dos maridaxes máis importantes que acuden a degustar entre iso e o viño noso do Ribeiro, que tamén é un viño, unha exquisitez. Bueno, o pulpo, gracias aos pulpeiros, a Asociación de Pulpeiros, os nosos pulpeiros e pulpeiras de Carballiño, que son importantísimas, que traen unha tradición de toda a vida. Bueno, pois un ano máis estamos aquí en Xantar promocionando os nosos viños de Castelo de Miño da denominación de orixe Ribeiro, o noso aceite, as nosas festas gastronómicas, o Parque Náutico de Galicia, que temos unha pista de remo olímpico, como sabedes, que só hai 3 en España e unha está en Castelo de Miño, e vimos a promocionar os nosos produtos, a nosa xente a darnos a coñecer un pouquiño en Xantar, que este ano fai o 25 aniversario, o que lle desexamos outros 25 máis, polo menos, promocionando os nosos produtos e a nosa provincia. Pois é unha forma de darnos a conocer, de expandirnos, de darlle publicidade aos nosos produtos, aínda que realmente os nosos produtos casi se venden solos, o sea, porque son de moi boa calidade, entonces pois bueno, pois véndese moi ben. Bueno, pero é unha maneira de darnos a conocer a outros, a xente de outros sitios, como están os de Portugal e de outros lugares. Bueno, o Concello, como é habitual, pois comparte co Concello Regulador da IXP Pandecea a promoción do producto que nos distingue e tamén a promoción turística ao noso Concello. Entón, bueno, pois estamos aquí de forma, digamos, un pouco simbólica, os verdadeiros protagonistas son os panadeiros e o Pandecea. Bueno, nos estamos aquí para colaborar con eles, para promocionar o noso Concello e para invitar a todo o mundo que se achega a noso concello e a comarca, porque bueno, a comarca do Carballiño é rica gastronómicamente, co pulpo, co pan de cea, co viño do Ribeiro. Entón, bueno, parecenos que é un bo escaparate para que o turismo da comarca do concello pois se vexe reflexado neste recinto feiral. Hoxe somos conscientes do que a boa mesa ou un bo viño poden facer por esta comunidade autónoma. Comprende un gran número de actividades económicas, sociais, pero tamén culturais e, por suposto,
turísticas. Dade moitísimas gracias por manter esta feira, por reinventar esta feira, que ten xa moitos cambios respecto do seu inicio, pero que sigue logrando captar o interese de toda a xente e sigue logrando manterse efectivamente nun foco moi destacado.